En Creativas Galegas temos claro que desde a colectividade os proxectos xerados conteñen un valor intrínseco, único e que os distingue e singulariza. E por iso, polo que desde a nosa tenda apostamos por produtos de artesanía de Galicia, nos que nos seus procesos de creación a creatividade é un aspecto indiscutible. O noso espazo acolle as sinerxías perfectas froito do carácter multidisciplinar dos traballos das nosas artesáns e artesáns. Esperámoste neste Nadal na nosa tenda. Desde Creativas Galegas queremos desexarvos un bo Nadal e un feliz 2024. Vive o Nadal con Artesanía de Galicia.